Estamos na encosta do Crasto, que lle chamamos, dentro da Comunidade de Montes de Río Caldo. Este é o corazón do Parque Natural Baixa Lima Serra do Xorés. Estamos no val do Río Caldo, que separa a Serra do Xorés e a Serra da Santa Eufemia. É a reserva da biosfera transfronteriza Xerés-Xorés, somos Rede Natura 2000, é un entorno privilexiado desde un punto de vista natural. Temos varios traballos encamiñados que se desprenden do plan de ordenación que aprobamos no ano 24, tanto na zona non conveniada como na zona conveniada, porque nós temos 4.500 hectáreas de monte, das cais unhas 3.500 están conveniadas, que en xeral as máis parte das actuacións deberías promover o medio rural, e a non conveniada, que son as 1.000 hectáreas, que é na que nós estamos centrando máis as actuacións. Esta actuación vai no que é a zona conveniada. Nós estamos, neste momento, levamos a cabo aí arriba unha actuación que nos aportou WWF, que é unha actuación similar a esta que vamos a facer aquí, regeneración de bosque autóctono. Estamos facendo as actuacións propias de temporada, que é a limpeza das faixas de protección contra incendios. Vamos a facer unha limpeza dunhas plantacións de carballos e castiñeiros que fixemos, que lle toca agora pois unha roza para traballar contra o lume. Temos en vista dúas actuacións aquí nos piñeirales que nos arderon tanto no 17 como no 20, na Serra do Xurés e sobre todo na Serra de Santa Eufemia, unha de unhas 60 hectáreas que faremos nós con a subvención e outra que nos ten planificada a medio rural, que son unhas 70 hectáreas, que son zonas de monte queimado para facer o primeiro tratamento da regeneración natural, que son os rareos nos piñeirales. Pois a proposta que facedes vos a través deste proxecto encuadra perfectamente dentro do noso plan de ordenación, que é a guía para que temos que traballar, con un obxectivo claro de diversificar e romper a continuidade do piñeiral que tiñamos, favorecer o bosque autóctono, e aí facemos un monte máis forte, máis potente, máis resiliente, por dicirlo de unha maneira, contra o lume, que digamos que é o denominador común que temos en calquera actuación. Sabemos que o lume vai vir e canto máis preparemos o monte para loitar contra o lume, mellor. E favorecer o bosque autóctono é unha tarea primordial para unha xestión sostible do monte.